atopámonos en Combarro, vila que foi declarada fai 50 anos con xunto histórico artístico, en novembro de 1972. A ocasión de coñecer unha parte moi importante desta vila, que é a súa xente. Pois agora estamos con dous representantes da Solaina, pero contádenos que é a Solaina. Pois unha asociación de defensa do patrimonio que xa ten máis de 30 anos, que se fundou en 1987 coa idea de defender o patrimonio de Combarro. Por unha parte, estudialo, e por outra parte, digamos que difundir os valores que ten e coidar de que o povo estuvera ben, de forma que os que nos visitan, pero sobre todo a xente que este aquí, vivan un pouco confortable, no que se sinta ben, no que se sinta orgullosa de vivir, non? Falemos un poquinho do patrimonio de Combarro. Desde un punto de vista arquitectónico, estrutural, digamos, a importancia de Combarro está relacionada, este Combarro que temos hoxe, ten a relación directa con o mosteiro vieito de San Xoán de Poio, non? Hai, a través de desordenamento, que hoxe podríamos decir un planeamento, foron desenvolvendo a través desa vía principal que concebiron, que sería a Rúa Nova, e esa Rúa Nova, basicamente, funciona como elemento comunicador, pero a vez distribuidor. Habría que decir que Combarro é binomio, o binomio do campo e o binomio do mar. E entón, hai eses calexóns que van ao mar, pero tamén están os carreiros que irían á zona dos campos, á zona das veigas e á zona de Chousa. E unha cousa moi importante é que o que foi o desarrollo do povo en dúas alturas. As casas da mar sempre teñen vista ao mar, nunca, porque era trascendental, tanto para, digamos, luz, temperatura, incluso esa cuestión de que se podía ver os barcos que chegan e se van. Todo eso, sí. Era moi importante. Sí. E ese binomio do que comentabades antes, mar, e tamén, por outro lado, pois, a terra, os labregos, tamén fixo que apareceran hórreos, non? E incluso preto do mar, que é unha das características tamén principais de Combarro, máis visibles, digamos. Sí, sí, porque hai moitos e, ademais, teñen esa característica que están, como neste caso, aquí perto de nós, entre as casas, pero no caso de Combarro, fixos unha especie de muro costeiro que andará este moi ben documentado. Nos entendemos que no século XVII, que foi cando o millo chega aquí e se espeza a expandir, non? Pois necesita espacio, hai que guardalo, hai que acumularlo. E creas esa franxa, ese muro, ese valo costeiro, en ese espacio do muro costeiro levantas a maior parte. Hai máis de 30 hórreos nesa zona costeira ganada ao mar, non? E outra das características de Combarro son os soportais. O soportal de Combarro é diferente no sentido de dimensional e de función con respecto de Pontevedra ou de Compostela. Dicía, cando estivo aquí Carlos Maside no ano 52, que vivía en Combarro, dicía que era un lugar de traballo tamén e de plática. Non, ese sentar, ese banquiño para estar aí e comunicarse e facer os labores que había que facer. Imos falar agora tamén, pois, de como foi cambiando, non, Combarro, dende que vos erades pequenos, e como eran esas plazas, como estaba todo, como foi cambiando, como está agora, e tamén a participación na Solaina en todos estes cambios. Contanos, contádenos. Bueno, pois, lóxicamente, os que nacemos na década dos 60, vivimos moitos cambios, non? Combarro, ainda hai 60 anos, tiña un modo de vida moi tradicional, no que moita xente vivía da terra, vivía do mar, había xente na emigración bastante, e había xente navegando ben en mercantes
ou ven en barcos de pesca, non? Aparte dos mariñeiros que estaban. Eso con barro que nos vivimos, non? E cando nos creamos a acción nos anos 80, con barro tiña bastantes carencias. Entre outras cousas, as rúas ahora que están moi ben empedradas, prácticamente está todo empedrado, naquel momento había zonas que non estaban empedradas, que se enlamaban no inverno. Entón, digamos que traballamos moi cerca da xente abordando problemas do día a día, problemas esenciales para mellorar as condicións de vida. Eso foi o con barro no que nos empezamos a traballar. E continuamos coñecendo o mar e as súas xentes. Onde estamos agora mesmo? A miña carpintería. Wow. Dende cando a carpintería? Uf, toda a vida. Bueno, de meu abuelo xa, pero bueno, meu abuelo que a carpintería de Ribeira empezou na... Cando empezaron a implantar as bateas, pois dedicábanse a mejilloneras e a reparación de embarcacións, de barcos. Será que había unha flota de barcos moi importante en Combarro, claro está, había... Había o mellor barcos de cerco, daquela o mellor había 10 ou 12 barcos. Antes non tiñamos esta nave aquí. Traballábamos na playa, na zona de Alade contra o Padrón, e os barcos ou almacén era ali. Enterrábanse os paus todos por a playa, facíanse postos, enterrábase o carballo, e de feito aparecen algúns cachos inda. E canto leva a facer un barco? Canto leva para hacer un barco? Uf. Depende do barco, non? Entre dous, como fixemos nós, a mellor botamos tranquilamente un ano facendo. E ti naciches no ano 36. No 36. E quen te ensinou a ti a traballar así coas cordas? Que me enseñou? Señor Antonio Calvo, señor Emilia Portuguesa, Lola Darea, Carmiña Rosqueta, a Irene Rosqueta, aquí no muelle, no muelle de Chousa, aquí no muelle, aquí con as redes, pola playa, no Padrón, aí se todo, as redes colgadas, todas que cando estaban tiñidas, que se tiñían no... Non tiñamento que tiña unha caldeira e había que carrexar agua para botar de dentro, leña para eso, como se fora a coser o pulpo. Esas primeiras redes non eran de nylon, eran de algodón. Eran algodón, e tiñas que tiñir para que engordaran máis e para que duraran máis. E como estás? Sí. Estes enganchado aquí un pouquinho nun pé, no? Para que che faja tensión. Para que te opereo, todo ora, cando, sí, todo así. Estou a orillar agora así para que a malla sea máis gorda cando, porque despois vai con outro aparello e fai a malla máis doble. Porque a min dixeronme que ademais hai tipos de redes diferentes, que non son todas iguais. Para min sí, pero a verdad no, que non. Son diferentes, son diferentes. Este, por exemplo, levaba a calza. Este é de jareta. Despois hai outro xeito que é máis fino. Do xeito que era máis das uviñas e das sardiñas, outro aparello, outra rede. Este é de jareta, este é das jaretas, que lle chaman ardora. E naceu vostede en que ano? Nací no 50, casi menos 70. E separei-me no 2010. Volviche a nacer outra vez? Todo en ceros. E hasta no carné de identidade teño cero. Pero xoga lotería no cero, non hai maneira. E quen lle ensinou a vostede a atar? Como foi? Como aprendeu? Nona, ensinouche. E ti pudeches ensinarlle alguén o oficio? Eu enseñei aquí a avó, polo menos a 10 chavalas. María Dolores, que é a madriña do meu fillo. Miña sobrinha Lolita. Guadalupe, unha sobrinha. As miñas fillas. Lolia Lechera. En as redeiras tamén, a veces, ti tamén tiñas que organizar un pouquinho o chollo, non? Hai que dizer como se teñen que poñer, como teñen que facer.
como a todas as cousas. Ah, porque entón, o de ser jefa de redeiro, dijamos que organizabas o traballo un pouco. Claro, porque vamos a ver, eu levaba uns cuantos barcos, outras levaban outros barcos. E cando a cousa era urgente, xuntábamonos as que podíamos para mandar o barco para o mar. Estamos aquí con tres mariscadoras que xa teñen moita experiencia. Como foron os inicios, cando empezastes a ir a coller a ameixa? Bueno, pois empecé de rapaciña, porque a necesidade me obligaba a ir. E tuven que ir aprendendo, fiamos co sacho, e íamos a acabar. Xa o mellor collía medio kilo, no outro día collía outro medio, vendíamos un kilo que viñan a comprarnos lá aquí ao muelle, e anduven casi 45 anos traballando na playa. E así que xa conozo a playa como conozo a miña casa. E ti cando empezaches? Contanos. Eu ir á playa, pois, tiría así 2 ou 11 anos. El ir na playa de Chousa, xa empecé a aprender, e unha señora, un amigo veciño, me dicía, esta non sirve, porque eran das que non valían. E pois, cando nos fixeron de profesionales, pois, mellor, porque viñan nos comprar aquí ao padrón, aquí unhas compradoras, primeiro lá, despois aquí, e de que fixo foi o da lonja, iso xa foi mellor, moito mellor. Foi cambiando, e como foron os teus inicios? Contanos. Pois, mira, os meus inicios foi, eu empecé a traballar nas bateas. Antes abría esa playa do mes de outubro ao mes de marzo. E íamos, con miña nai, con miñas hermanas, íamos a mariscar. E anduamos así hasta que puxemos, tratamos. Despois, eu tamén fui unha das que luchei para poñer a playa como está agora. Sempre se escritou un xornalinho moi ben, un xornal de maravilla, tiñamos o noso seguro, e todo. Moi satisfeita por luchar por ese traballiño, moi satisfeita. Imos falar do bonito que é ir coller ameixa e berberecho tamén. Contanos. É que iso engancha, verdad? Sí, a min gusta, eu vivo aquí xa nos orrios aí, e sempre estuve anduven por aquí pola playa, a mi sempre me gustou. É que o mar engánchate, sí. o mar engánchate, despois xa non eres capaz de... Eres a túa propia jefa, tes unha libertade que non tes... Podes conciliar tamén, porque non vas todo o mes, que vas 10 ou 12 días, que dependes da luna, cando está a marea baixa. É un traballo precioso, a verdad. Home, sí que é duro e tal, pero bueno, non se pode ter todo. Son dos ou tres horitas, bajas, desconectas, porque llegas á playa, yo por lo menos lo que hago, cojo, desconecto de todo. En as vosas familias había outras mulleres ou outros homens que se dedicaban ao marisqueo? Meu pai, meu abuelo xa era mariñeira, mas miña abuela era mariscadora. Depois miña nai, e meu pai sempre foi mariñeiro toda a vida. Meus hermanos, que tuve 3 hermanos, tamén foron mariñeiros. E, bueno, e agora o meu filho, mas o meu marido, tamén dedícanse ás mejilloneras. O sea que todo vinculado ao mar, filla. E ti? Yo, mi padre, tuvo un barco, es marinero, e mi madre foi mariscadora. O meu pai tamén tuvo barco, despois foi mariñeiro, despois tuvo unha embarcación, iba, como te dixe eu, coa vara, como vamos da flote, a buscar tamén iso, e miña nai, miñas irmáns, e máis eu. Estamos aquí na casa de Vicente Obicho, un mariñeiro que leva toda a vida no mar. Imos comezar polos inicios. Cando comezaches ti a navegar? A navegar, non, que se que aquí ao mar, no final do meu pai, non andou un rapaciño daquela, que ainda, fíjate ti que grande era, que ainda non bojaba, non podía bojar, levábame na chalana daquela que é o que había para cantaño no aparello. E despois fixemos un remo pequeno. Despois que fomos nacendo, un remo máis grande. E despois xa, bueno... Pero daquelas, cando ti xa empezaches aí propiamente a navegar, non había GPS e todo iso como hai agora. Daquela, polo menos, a base do compás. Tinhas que ir co compás. E logo ias, tal co compás, e veña, calculabas máis ou menos, e tal, pois, cando ias a chegar a terra, logo que paseamos, apagabas o motor, apagabas todo, e ias coitar, porque sentías os golpes nas pedras, non? Na costa. E algún susto tamén, ao mellor, levaches no mar? Vindo de África para cá, e aí no estreito de Gibraltar, non? Chamamos o capitán, Vicente, un accidente. Eran tres mercantes, que lle caíran 2 homens ao mar. Estaba un home amarrado a un tronco de madeira, así, non, gritando, porque isto, ese accidente fora ás 8 da noite, e isto xeran ás 12 da noite, 4 horas, e o tío, gritando, non, e o machiño, tranquilo, que xa te salvo eu. Vou, tírome, veña, nada, cheguei a Sontel, ele estaba máis morto que viva,
coñen un cabo, amarro por aquí, ¿no? Tirar, tiran por los dos, veña. Del día 15 días, chámame de Vigo, que o alemán quería conocerme. Porque, ¡oh! Porque, claro, porque no había preguntar que me salvó. El luego fue un, tenía a mi hijo más bello, que era así. Fomos los tres, llegamos allí, al hospital, donde estaba, o mirarme entrar para adentro, se debe desconfiar que era yo, se dejó el chisme, coño más más. Gracias, gracias. Yo, bambino, que también tenía un bambino. Yo, bambino, tal, gracias. Estamos aquí con Lola, a de Esperón, o también a mujer de Vicente Obicho, porque conocente las dos cosas. Que era mariscadora, xubilose por mariscadora, pero también o de Redeira aprendeu una casa. Sí. Contanos. Meu pai, cuando yo tenía sobre 14 años, ou así, e cuando meu pai viña do mar, claro, daquela, había que ayudar na casa moito, ¿no? Entonces ya me decía, mira Lola, que doche una chalana, elixa tal burato, andaban o xeito, andaban. E que doche, e me encantaba, eu que yo unha radio pequeniña, marchábame pa chalana, e eu era feliz atando. E después también fui ao mar con meu pai. Acórdome un día, puxen o pantalón, puxen, tiña melena, metín a melena dentro da jorra, e fomos a marín a levar o peixe á lonja, e ao chegar ali diño os outros compañeros, ostras, Juan, xa tes outro mariñeiro. Si, si, veña rapaz, enche aí. Non lle escapas o traballo, aínda agora que xa estás xubilada, sí. Ainda axudas o teu fillo, sí, sí, e máis cantas. Sí, sí, canto, justamente todo, e marcho pa huerta, anda lá na huerta facendo cousas, eu son feliz. Eu, a la verdad que me amaño a todo, non hai cousinha que non me queda atrás. A música joven estaba llena de ilusión. Un día conoció a un joven que le dio su corazón. Los dos muy enamorados juntitos se ven salir, pero sus padres no quieren que ellos se quieran así. Voy a quererte vida mía, aunque todo se interponga, yo seré tuya algún día. A xente do pobo comparte connosco os seus recordos. Vitoria, como se chamaba a túa tenda? A tenda de Moxena. E a súa, Lola? A de Peri. E a túa? A nosa de Quintáns. Quintáns. Pero a de Lola empezou a traballar ali, pero xa era a tenda dos teus pais, non, Lola? Sí, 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 sí. Aprendiches deles o oficio. Eu aprendín deles, estuven ali. Pura tamén herdou o negocio e aprendeu cos pais? Sí, non, estaban meus pais. E ti traballabas ali? Hombre, claro, estábamos ali desde pequenos. De pequena xa... Sabía que moverse. Sí? Detrás do mostrador, estabas por ali a trancas e barrancas. A que anos empezastes a traballar cada unha na tenda? Eu era pequena. Non sei, porque eu nací en Alampollo, na casa de miña abuela, e aos 10 días vim para Combar. E así que mira ti, xa nací detrás do mostrador, como a quen dices. E Vitoria, cando empezaste a traballar na tenda? Pequeniña? Tiñas poucos? 12 anos. 12 anos? Ai, bueno, xa sabías levar as contas e todo. Quen xa é nesta fotografía? A nai de Vitoria, siña peregrina Moxena. Cando iba a área da barca. Área da barca. E que é área da barca? Área da barca. Vendían o peixe no muelle. E foi cando veu o señor ese, mirou as sardiñas e mi má, púxose de rodillas para que lle deixara facer unha foto. Continuamos agora con esta fotografía. E meu pai. E onde está? No bar. No bar que tiñemos ali. E esta fotografía cando ya fuxeron? Tamén candada a outra, no mesmo tempo, sí, ou non? Sí. Sí. Foi do mesmo fotógrafo? Sí, sí. Imos falar de algo moi importante no povo, que é o barbeiro tamén. José Perillos, chamaban a José Perillos. E chamaban a José Perillos. Era peluquero, mas tiña correo. E despois do carteiro, jubilouse e deixoulle a Elvira. Elvira tamén o seu marido, non? Era o marido carteiro. Ele era o carteiro. Ela repartía cando non podía ele. E de paso que repartía, facía unha visita a toda a xente que tiña a carta e falaba coa xente. Ai, sí, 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 sí.
E coa lembranza de Elvira a carteira, seguimos coñecendo as tendas de antes. Estamos aquí con Loli Chapela. Imos recordar, imos lembrar a tenda da túa nai ou as tendas da túa nai. Sí, que foron dúas. Primeiro unha aquí, na calle do Mar, que é donde vivo eu agora mesmo. E despois, na outra da carretera, que, bueno, pasamos pa ali a vivir, montouse a tienda ali. Era unha tienda pues, que vendía de todo en general. Tanto había patatas de siembra, como había roscas dos afillados, como había... Sulfatos, como había, bueno, había de todo. E a ti tocouche ir algún día para ali a traballar tamén? A mí tocarme anos, días non, anos. E cantos anos tiñas cando ibas a tenda? Pois tiña 12, 13, 14, pois 18, 20... Unha mociña. Sí. O traballo de levar unha tenda era moito, había que estar ali moitas horas. Ai, sí, era moito porque non é como agora que se cerra a hora de comer. Ali traballábamos pois, desde as 8 da mañán, a mellor hasta as 11 da noite. E cando tuvemos a tienda aquí, igual, pois viñan os mariñeiros da fora, da zona de Ribeira e de por aí, pois os viernes iban... Marchaban cargados con mercancía que lle vendíamos. Bueno, aqueles tempos eran así. Estamos preto donde está a túa, donde estaba a túa peluquería. Sí, sí, aquí enfrente, xusto aquí. Aquí. Aquí nesta casa. Abrías durante todos os días ou os fines de semana? No, a disposición do público. Antes non había horarios. A que quería as 8, a que quería as 9, e as que quería vir as 10 da noite que viña de traballar, pois tamén. Temos unha sorpresa hoxe, porque anda por aquí unha das clientas máis bellas. Saberás quen pode ser? Sí, Angelita. Ai, Angelita. Angelita. Que é Ángela. Ai, Dios mío. Oi, que bonito. Estamos juntos. Aquí. Preséntanos a esta clienta que tes aquí ao lado. Esta clienta, pues mira, Angelita, unha veciña que viveu aquí nesta casa, unha casiña que hai aquí abaixo. Sempre foi como da familia, con miña nai. Tiña que saber sair abaixo. Con miña nai, con meu pai, con todos nós. Eu son madriña dun fillo, de Rafa. Ese é padriño de Rafa. Meu irmán era padriño e eu madriña, éramos un rapaz. E ata cando estiveches ti traballando na perruquería, no salón de peiteados? Ainda estuve en anos. 77, 78 estuve traballando. Temos aquí dúas clientas do Salón de Peiteados. Unha delas foi unha das últimas clientas e que ademais peináronche o día da túa boda. Contanos. Por suposto. Peinoume moi ben, xa que non era moi guapa, pero a mí púxome ben. Pero tamén xa iba antes á peluquería de chavala aos domingos, porque... Os domingos? Bueno, ela peinábame domingos festivos cando quixera, que somos vixiñas e como nos queremos moito. E ti tamén ibas ao Salón de Peiteados? Sí, a pesar de que era miña amiga, de verdad, que temos salido a moitos sitios a facer moitas trasnadas, eu tamén era clienta dela. E había que aforrar un pouquiño para poder ir o domingo ao Salón de Peiteados? Home, se andabas toda a semana traballando, cobrabas 600 pesetas a semana, con 20 pesos tiñalos que traer para aquí, outros 20 pesos para ir ao baile de Cuba, e o resto 300 pesetas para a miña nai para nos dar de comer toda a semana. Estamos aquí con outras dúas clientas do Salón de Peiteados. Ibades todos os días, solamente os festivos, había que mirar... Os sábados, sobre todo os sábados, para estar un poquinho máis preparado para o domingo, porque os cartos non sobraban. E ti tamén ias así os sábados? Sábados non todos, De vez en cando, os días de festa. E que peiteados vos facían así que vos gustasen? Ai, mira, así, máis ou menos como a teña. E vos podíades guapas porque tamén iba deso o baile, non hai un baile de Cuba? Había, pero, bueno, foi moito para diante, O baile de Cuba, acordas? O de Cuba é máis o da Vixe. Como foi aquel día que vos pintou unha silla? Pois aquel día, el estaba vivindo aquí, na casa de Antonio, e logo, eu como levaba unhas, era unha rapaza, teria 2 ou 13 anos, levaba a cesta na cabeza, unha pañoleta, e logo, o pintor estaba mirando, non? Mirando todo, e cólleme, ai, espera un poquito, espera un pouquinho, espera un pouquinho. E logo non me acabou de pintar ali e veume pintar aquí, acabar de pintar aquí.
Aquí en esta casa. En esta casa. Y a usted también, ¿verdad? Bueno, yo viví aquí con ella. Porque contanos, sí. Estaba aquí de vacaciones, estuvo 3 meses. Tú, sí, sí, sí. Sí. Estaba trabajando, mira, sí, pintando. Pintó todo el pueblo, pintó. A la mañana se iba a un muelle que era donde se vendía peixe antiguamente ahí. Él levantaba esa madrugada, pintaba todas las regateras, cuando salían con cestas para Pontevedra, para por ahí, para vender, todo eso. ¿Sí? ¿Y usted también acuérdase de cuando empezó a salir los debuchos, los cuadros, seus y más dos vecinos y vecinas por ahí, y de repente aquello que fixestes vos como algo normal era una cosa extraordinaria? Sí, claro que era. Ah, mira quién está aquí, Hay gente que no sabía quién era él, ni que, no, que me pintaba. Pintó más, tenía más que no se, vieron aquí, ¿eh? Mucho, porque hubo muchísimos cuadros, fueron 3 meses pintando. E otra figura a destacar es o alcalde de barrio. ¿Qué ven siendo eso do alcalde de barrio? ¿Cuál era su trabajo, su cometido? Esto es un alcalde de barrio, es un mediador, pone una persona as que ellos ven más o menos, que puede ser cumplidora. Tiña de ir viendo si había alguna cosa que vos llamaran en la casa, dejaran algún recado, ver también cómo estaba, si había alguna luz que faltaba, ¿no? Sí, es hacer festas, hacer festas, andar a pedir por las puertas. Porque ti como alcalde de barrio fixeches moitas cosas, pero una de ellas es esta fonte en la que estamos ahora aquí apoyados. Pues siempre fai falta para botar las plantas, limpiar, había que ir a casa a buscar o pedirle a un vecino un caldero de agua. El ojo, no os preocupéis que estoy aquí. Anito, o alcalde, comprometeuse y colocar ahí como fuente. Muy bien, una vida entonces llena de cosas buenas, sí. De trabajo también, pero también alegrías. A mí apreciábame. E ainda ya fresca. Porque hacía cosas sin compromiso. En aquellos tiempos ya había turistas que visitaban con barro. ¿Acordaste cuando fue la primera vez que viniste a Conbarro? ¿Cuántos pues mira, años tenías? Yo tenía 6 años cuando vine aquí a Conbarro. Y ahora tengo 89, imagínate. ¿Y ti viñas dende? Madrid. Tengo el corazón partido, hija. Tengo el corazón partido. Porque claro, como viñas muchas veces aquí, esto ya era parte de tu vida, llegó un momento que decidiste vivir aquí. Sí, sí, estuvimos viviendo aquí en la posguerra hasta que yo fui mayor, porque yo iba a estudiar a Pontevedra andando. Y a veces en el coche de línea de transportes La Unión, ¿sabes? ¿Y cómo se elevaba o verán? Bueno, yo el verano pasado en la playa de la cantera, la única que estaba allí era yo y mi mamá haciendo ganchillo, a lo mejor, que se sentaba a mi lado. E incluso cuando iban a sacar la piedra de la cantera, pues venían los obreros, María Luisa, vente, porque tiraban a lo mejor un petardo y no fuese que me escalabraran. ¿Y ti viches cómo fue evolucionando con barro desde aquellos primeros años de posguerra, después poco a poco descubrimiento turístico que fue con barro? Bueno, turístico empezó, mira, yo recuerdo que de vuelta ya de Madrid, que yo ya era mayor, vamos, mayor relativamente, tenía 14 años, una foto en el ABC que vi, me eché a llorar recordando con barro. Ya entonces vivíamos nosotros en Madrid una temporada. Que un barro para ti es muy importante. Claro, es importantísimo, porque yo aquí me he criado cuando era pequeña, cuando esto no existía porque eran piedras como todo esto, y entonces yo podía subir y bajar, ¿no? Con la agilidad de ahora que carezco de ella. Me gusta con barro, quiero a con barro, me he criado con barro, y para mí con barro es algo que llevo en el alma. Arte, cultura y música están muy presentes en Conbarro. Un dos pioneros fue o señor Florentino, que ya no está con nos, pero sí a su obra. E también nos lembramos do señor Vidal. En Conbarro,
Donde a terra recóllenos seus brazos, as derradeiras ondas do bravo mar, érguense as palleiras. Donde dormen as colleitas, con marmurio do mar xa amansado. Esta agarimosa fusión reflexase na belleza e no equilibrio das formas. Estamos aquí con José María Vidal e imos falar do seu pai, que era un home moi adiantado ao seu tempo. Bueno, máis que adiantado, eu creo que era autodidacta. E cal era o traballo do teu pai? O traballo, el tuvo un taller de bicicletas, porque era a súa afición, o ciclismo, era unha das súas aficións tal. Despois empezou a traballar en obras públicas. E ademais tamén axudaba xente incluso inventando utensilios para mellorar a vida diaria. Pois sí. O primeiro que fixo foi unha incubadora cun depósito de petróleo para manter a temperatura, porque douse conta que a luz, cando se marchaba, pois igual se tiraba un día sin volver. Eso, unha incubadora non pode telo porque os huevos se enfrían e morren os embrións. Miña tía abuela, o primeiro que lle dixo foi: vas a cocer os ovos. Claro. A min tamén me falaron dunha especie de carriños que había... Ah, o carriño, eso foi outra innovación. Creo que todas as casas de Combarro teñen un carro dos que había feito meu pai, porque, claro, el tamén se daba conta que a xente estaba levando as cosechas ao lombo ou na cabeza. El decía: a ver, se eu teño que levar un saco na cabeza e podo levar tres nun carro, pois levo o doble de cosecha con menos traballo. E tamén o cine lle interesaba, verdade? Bueno, o do cine e a fotografía xa ven de moi atrás. Meu pai, a primeira cámara, comprouna con 16 anos. Entonces aí, bueno, xa as fotografías, xa empezou a facer fotografías. El casouse en Combarro no ano 57, creo recordar, e xa empezou a facer fotos de todo o entorno, non só de Combarro, pois el a donde iba, se recorría, se iba a un viaxe por España, levaba a cámara sempre. A cámara era casi un apéndice. El, cando empezou a facer cine co tomavistas, a idea dele era reflejar costumbres que en realidad se iban ou supoñía que se estaban perdendo. Os tarecos e os berberechiños foron algunhas das agrupacións que mantiveron viva a tradición musical en Combarro. E hoxe estamos aquí para que nos contes tamén un poquinho dos berberechiños. Que ven sendo os berberechiños? Un grupo de música tradicional, danza? Era un grupo de gaitas. Moita xente da túa familia viña ao baile, non? Cosa man, da miña familia, eran cosa man, o meu fillo e a miña filla. Non era porque fora a miña filla, era unha bailarina, era andaba a jote e iso, bueno, era... Pero o que é o grupo de baile? Cosa man é home, unhas veces levaba os platillos e outras veces levaba o bombo. Que eu queria esa foto que estaba todos os grupos e tocando ele o bombo. Salía de frente, non sabes? Sí. E a comparsa eran 60 e pico, 60 e pico. Dixen nos 62 ou 64 éramos, Como foi eses inicios? En que momento se decidiu xuntarse, organizarse, poñerse un nome? Acordades vos de ese momento? No 75 ou no 76, por aí, cando, pois bueno, o quen levaba, quen era o presidente do Ateneo, que se chama Paco, que está en Nueva York, pois... Foi pois o que decidiron pionero. Formar un grupo e... Sí. E bueno, e nos éramos veciñas de aquí, éramos as rapaces que había así dunha edad tal. A onde fostes que vos acordedes así algún lugar? Íbamos todos os anos á festa da Muñeira, en Pontevedra. Bailábamos con moitos grupos de que veñan de Galicia, tal, no, a música bailábamos Muñeiras, Jotas, as típicas. De Chantada, sí. Bueno, e despois unha vez bailamos unha danza
compráronos unas patelas, como se levaba antes o peixe, nelas, e levantábamos as faldas, prendíamoslas aquí e íbamos bailando todas. Sí, no sí, sí. Esa foi idea chamaba. De Malaque, que Malaque era un profesor de gaita de Chantada, de Lugo, e viña, e depois vivía aquí, claro, para ensayar os rapaces. Contádeme o tema dos brazos, porque os brazos non se poden levar de calquera xeito. No, por eso. Era importante, daquela era moi sagrado, eh? Os brazos que non caíra... Sempre tendías a leválos aquí abaixo. A ver, como é? Ensayábamos así. Ay, sí. Xa me acorda. Un, dos, tres. Piso, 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 adiante. Adiante, atrás. Moi ben. E como era o... Te acompamada. Tidiritín, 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 un, dos, tres. Casillas de pedra que se fallan as aguas do mar, ai do mar, ai do mar, fermosa ría na que un día marchei navegar. Así é a vida na que sempre me poño a pensar. Ai, como a roda e alma con esta manera quero te cantar. Quisiera ser como aquela andorinha que me deu nacer e voar onde a ti para volver por a Virgen da Renda e meu bem a falarte baixinho amor deste amor que por ti soñé a falarte baixinho amor deste amor que por ti soñé. Cal é o nome do voso coro? Virxen da Renda. E que ano foi que se fundou? 87. E claro, fostes moitas, moitísimas persoas as que estades no coro. Agora somos 17. E chegastes a ser? A ser por menos 40. E cando quedades para ensaiar? Pois un ou dúas veces a semana, cando o director pode. E o nome do director é? Miguel Ángel Martínez Chapel. Pois continuamos sabendo un poquinho máis do coro, e que fostes actuar a moitos sitios, como por exemplo... Na Catedral de Santiago. Cantamos en moitos sitios, pero eso, para, polo menos para min, foi moi especial. Todas as persoas que estades agora cantando só desde Combarro, bueno, a maioría. Sí, somos todos de Combarro. Pero eu e máis a miña muller levamos aquí 28 anos. Xa vos fixestes veciños. No, este é un centro de paz. E a mí eu estou relajado neste pobo que é unha maravilla. Lino forma parte deste fermoso coro. Desta coral. E a ti gusta che cantar aquí? Pois afortunadamente é o que me encanta. Non teño moito pasose porque non teño bom. Pero me encanta estar con eles e sin eles. Neste pueblo, por ser tan acolledor, maravilloso. Nadie é forastero neste pueblo. Ata incluso vosotros. E despedímonos coa música das pandeiretas da Armadiña. Hey, you're not too late.